A problemática da autorización do vertido de augas residuais depuradas da mina de Sanfins, que Augas de Galicia lle concedeu á firma Tungsten Sanfins, foi un dos temas abordados na última sesión do Parlamento. Ali o conselleiro de Industria Francisco Conde insistiu en que a autorización emitida se axusta escrupulosamente ao establecido na normativa vixente de aplicación e que a súa tramitación se desenvolveu con todas as garantías para as partes implicadas. Conde lembrou ademais que a autorización do vertido non permite o desenvolvemento da actividade mineira nese punto de explotación. Así, afirmou que, para poder levar a cabo a fase de explotación mineira, a firma debe presentar e tramitar a actualización de proxectos, e esta autorización debe someterse previamente á tramitación ambiental. Ademais, segundo el, a autorización de vertido está supeditada ao cumprimento de 18 requisitos para a correcta xestión das medidas de depuración e a atención estrita das normas de calidade ambiental, polo que se fará un seguimento e control exhaustivo.